Otro obsequio conmemorativo. Señores, boa tarde, boa noite. Estamos no pabellón municipal do Barco, onde se vai a disputar o terceiro partido do correspondente ao play-off final da Copa de Galicia de baloncesto que disputan os equipos de Feiraco, Santiago e Breogán de Lugo. Este encontro chegalles non serán do mércores en diferido e non o martes en directo como estaba previsto debido aos problemas que houbo debido á meteoroloxía, as moitas neves que sufriu a zoa do Barco que imposibilitaron que os nosos enlaces poderan ser colocados para que a señal lle chegara en directo a toda Galicia. Queremos agradecer o esforzo realizado tanto pola Garda Civil da Bisbarra do Barco como a toda o Concello do Barco polas facilidades que nos prestaron, pero foi totalmente imposible que esta final, o último partido do play-off da final da Copa de Galicia de baloncesto lle chegara serán do martes como nun principio estaba previsto. Efectuada xa a presentación dos dous equipos, todo está disposto para que dé comenzo este encontro que, lles lembramos, disputan os conxuntos do Breogán e o Feiraco de Santiago. Os colexiados que dirixirán este partido, esta final da Copa de Galicia, serán o señor Freáns e o señor Camiña do Colexio de Ourense. A esta final chegan dous equipos seguramente no mellor momento de forma da temporada. O Breogán, lembremos que está primeiro na clasificación da Serie A2, e o Feiraco, dentro da primeira B, atópase na segunda posición. O primeiro é o Caja Madrid. Estos dous equipos enfrentaránse o vindeiro sábado en partido ofrecido en directo pola Televisión de Galicia no pabellón do Sar. Aí teñen a alineación do Breogán. O número 4 será Sacedo, o número 5 Manel Boch, o número 6 Nino Morales, o número 7 Manel Sánchez, o número 8 o Junior Docobo, o número 9 Artur Hussey, o número 10 o capitán Tito Díaz, o número 11 Juan Fragarrido, o número 12 Rudy Bus, o 13 un Junior Jato, o 14 Suso Fernández, e con o número 15 outro Junior Sanjurjo. Por parte do Feiraco tampouco hai ningunha baixa. Xogará con o número 5 Torres, con o número 6 Bobby Wallace, con o número 7, Richie Aldrey, con o número 8, José Ralete, con o número 9, Julio Jiménez, con 10, Bill Collins, con 11, Mario Iglesias, con 12, José Manuel Calvelo, con 13, o Junior Montero, Paco dos Aula, con 14, e Juan, e con 15. Aí teñen os colexiados, o principal, o señor Freáns, e o auxiliar Camiña, o árbitro auxiliar, o señor Camiña, e o árbitro de bigote, para que vostedes podan distinguilo ao longo da transmisión. Ambos os dous colexiados pertenecen ao Colexio Ourensán e todo disposto para que dé comenzo o encontro. Xa o 5 inicial de Feiraco na pista, un 5 composto por Ricardo Aldrey, Bobby Wallace, Bill Collins, Paco dos Aula e Miguel Juane. Por parte do Breogán xogarán Manel Bos, Manel Sánchez, Art Hussey, Rudy Guts e Juan Fragarrido. Os 10 xogadores xa na cancha e todo disposto para que dé comenzo neste pabellón municipal do Barco que hoxe se inaugura este partido correspondente á final da primeira Copa Galicia de básquet. De principio, os dous adestradores poñen o 5 de gala en pista. Ningún deles quere perder a pesar dos compromisos nas súas respectivas ligas. E o balón en xogo, primeiro balón para o Breogán. Rudy Bus, defendido en principio por Bill Collins, ergue segundo, non entrou ese balón, recuperou Bobby Wallace. Richie Aldrey na dirección do equipo, defensa individual en ambos conxuntos, e Bobby Wallace perdeu ese ataque. Sacará de banda Manel Sánchez. Presiona o Feiraco en toda a cancha. Parece que hai problemas con Rudy Bus.
xa todo está listo e o balón en xogo. Manel Bosch defendido por Ricardo Algrey. Non houbo agora intentamente na defensa do Feiraco e os dous primeiros puntos para Breogán a cargo de Bosch. Había un gran pasillo na zona do conxunto santiagués cando intenta agora un triple Miguel Juane e consigue o primeiro triple do partido que sitúa o marcador nun 3-2 favorable ao conxunto de Santiago. Logo da triple de Juane xoga Manel Sánchez defendido polo propio Juane. Lembremos que estes dous xogadores protagonizaron dous enfrentamentos nos anteriores partidos. A primeira falta persoal do partido e a primeira falta persoal de Miguel Juane. Lanzamentos para Manel Sánchez, dous tiros libres, dos que dispora o máximo realizador español da división de honra. Convirte o primeiro lanzamento, empata o partido a tres tantos. Convirte tamén o segundo e novamente Breogán por diante no marcador. Fallou ese balón Feiraco, Paco dos Aula non atrapou o pase. Lembremos que fai moito frío neste pabillón, a pesar de que se atopa totalmente cheo de aficionados. Juan Fragarrido sobra, xoga perfectamente sobre Rudy Bus e falta persoal de Gualas. A primeira falta persoal de Bobby Gualas. Dúas faltas persoais leva o xogador o conxunto santiagués, en concreto unha Gualas e outra Juane. Por ningunha falta personal o conxunto lucense. Anotou Rudy Goods o primeiro lanzamento. Anota tamén o segundo e o marcador, que xa marca un parcial de 3-6. Tres puntos arriba Breogán, máxima vantaxe de todo o partido. Non entrou ese lanzamento de Paco dos Aula. Rebote para Breogán. Artur Husey defendido por Bobby Gualas. Gancho de Husey, non entrou o balón. Reboteou Bobby Gualas sobre Ricardo Aldrey. Balón sobre o propio Gualas e os dous primeiros puntos de Bobby Gualas. Manel Bosch, diante del Ricardo Aldrey. Balón sobre Husey. Tenta xogada individual Artur Husey, media volta que non entra. Rebote ofensivo de Gus e falta persoal. Imos ver a que señala o señor Camiña, o número 6 a Gualas. Segunda falta persoal de Bobby Gualas. Queixase Pepe Casal de que Rodríguez cometeu falta persoal nesa acción ofensiva. Os colexiados de calqueira xeito dan dous tiros libres e Guts que erra no primeiro lanzamento. Aí teñen o xogador de Breogán que veu a sustituir o Anger, a Víctor Anger, a mediados desta temporada. Errou tamén o segundo lanzamento, rebote para Feiraco. Intenta acción individual Bobby Gualas e comete Guts a súa falta, a primeira falta persoal. Primeira falta persoal de Guts, a primeira falta persoal que comete o Breogán. Lembremos que no Feiraco Bobby Gualas ten dúas e Miguel Juane ten unha. Non entrou o primeiro lanzamento de tiro libre de Gualas. Tampouco o segundo. Moitos erros nos tiros libres por ambos equipos. Manel Sánchez busca a liña de fondo, xoga sobre Bubs. Lanzamento deste
dos nuevos puntos para Breogán. Bill Collins xoga exterior con Miguel Juane, ergues este balón, lanzamento, corte, recupera o propio Juane, ergues agora, vale a canastra de Miguel Juane. Manel Bosch presionado como lo que llevamos de partido por Ricardo Aldrey. Manel Sánchez diante del Juane, reverso de Manel. El colegiado, señor Camiña, indica pasos de Manel. O marcador que sinala un 7-8 favorable a Breogán cando Juan Fragarrido, no, a Manel Bosch, o xogador número 5, se lle sinala a primeira falta persoal. Banda sinalan os colexiados. Ricardo Aldrey co balón interior ali para Paco dos Aula, que consigue a súa primeira canasta e pon por diante a Feiraco con 9-8. Juan Fragarrido en ataque con Rudy Bus. Érguese Rudy Bus, non entrou ese balón. Bill Collins o rebote. Xoga con un Ricardo Aldrey que parece atoparse frío nestos inicios de partido. Fallou Miguel Juane, rápido sobre Manel, chega Juane, erra Manel, e falta persoal de Ricardo Aldrey. Creemos que non tocara o balón o aro, é o que protesta Pepe Casal, pero os colexiados opinan o contrario, e sinalaselle dous tiros libres pa Manel, logo da falta persoal de Ricardo Aldrey. Anotou Manel o primeiro lanzamento de tiro libre. Empate a 9 no marcador. E 10-9 para Breogán. Ricardo Aldrey diante del Manel Bosch. Balón sobre Paco dos Aula, este con Juane e personal de Manel. Pensamos que os colexiados do partido están pitando demasiado. O mínimo contacto sinalan falta persoal. Isto pode ir en detrimento do espectáculo do partido, do que en sí o baloncesto. Non entrou ese balón de Bill Collins. Manel Sánchez en ataque, ergueuse Manel Sánchez. Dos puntos para Breogán, que gaña 12-9. Paco dos Aula, intento triple de Ricardo Aldrey, corto ese lanzamento. Rápido Breogán con Manel Bosch, agarda o corte de Manel Sánchez. Dos novos puntos para Manel, sin lugar a dúbidas o máximo anotador do partido con 8 puntos. Bill Collins con el emparellamento individual Art Hussey. Ahora es Ricardo Aldrey quien combina para Bobby Wallace, que se ergue, no convierte en nuevo rebote defensivo para el jugador número 11 de Breogán, Juan Fragarrido. Art Hussey se ana zona de Feiraco, gancho de Hussey que no entra, el rebote defensivo para Bill Collins. Ricardo Aldrey en ataque, lanzou Ricardo Aldrey, dous puntos, os dous primeiros puntos para o base de Feiraco. O marcador, ventaxa dos lucenses de 3 puntos, 14-11, a falta de 14-38 para o remate da primeira parte. Manel Sánchez intenta acción individual, consigue unha nova canasta. Manel, máximo anotador do partido con 10 puntos. Non está funcionándose a marcaxe do conxunto santiagués sobre o máximo realizador español na división de honra do básquet español. Movéndose a Ricardo Aldrey sobre Paco dos Aula, amaga perfectamente, non entrou ese balón e rebotea sin dificultades a Art Hussey.
que él mismo sube o balón a campo santiagués sobre Manel Bos, intenta o lanzamiento, rebote para Garrido, finalmente recupera Ricardo Aldré. Sobre Bobby Wallace, en ataque ergueuse Bobby Wallace, 4 puntos para el pivote de Feiraco. Bos subindo o balón. Manel Sánchez intenta xoga con Rudy Bus. Meteu a mão. Bill Collins recuperou Ricardo Aldrey. E machacou o aro de Breogán. Bobby Wallace. 6 puntos para Wallace. 15 para Feiraco. Que perde de un punto frente a Breogán. A falta de 13-12 para o remate dos primeiros 20 minutos. O público está volcado co partido con ambos os dous conxuntos e aplaude as xogadas que realizan cando recupera un balón importante Ricardo Aldrey, busca a xogada individual, reboteou perfectamente Bobby Wallace e Feiraco, que se pon novamente por diante no marcador. Un punto, a primeira vantaxe de Feiraco fora de 9-8 e agora no minuto 7.5 desta primeira metade ponse por diante novamente 17-16. Cando Jusei conseguiu os seus dous primeiros puntos e dá de novo a vantaxa ao seu equipo. Miguel Juane para Feiraco, xogando con Paco dos Aula, diante del Juan Fragarrido. E intenta a xogada individual Paco dos Aula e falta persoal de Garrido. A primeira falta persoal do número 11 de Breogán. Dos Aula con Bill Collins, diante del Jusei. Xoga interior para Miguel Juane, corto lanzamento, recupera Bobby Wallace. Balón sobre Bill Collins. Adiantouse Rudy Bus. Arthur Jusei, reverso deste. E dous novos puntos para Jusei. Estás presenciando un encontro moi emocionante. As diferencias non son grandes entre os dous equipos. E aínda que domina o conxunto lucense no marcador, as diferencias nunca pasaron de 3 puntos. Rebote defensivo aí para Manel Bos. Rápida transición de Breogán, lanzamento de Manel Sánchez, que convirte o seu punto número 12. O marcador 22-17, 5 puntos arriba Breogán. Máxima diferencia desde que deran comenzo os primeiros 20 minutos de partido. Cando Manel Sánchez meteu a mão e cometeu a súa segunda falta persoal. O partido está entrando nunhos momentos de emoción, nunhos momentos de rapidez, logo dos primeiros minutos en que ambos os dous conxuntos atopábanse fríos debido, como decíamos, o tempo, a climatoloxía que hai hoxe no barco de Valdeorras. A pesar do que o pabellón está cheo de público, hai moito frío, fai moito frío no recinto de xogo. Aí teñen a Ricardo Aldrey ordenando xogada aos seus compañeiros, presionando Manel Bos. Desmarcouse ben agora Juane, vaise hacia dentro, moi ben para Paco dos Aula. Non entra o balón, pero recolle ali debaixo do aro Bill Collins, que consigue a súa primeira canasta do partido, situando o marcador nun 22-19, sempre favorable a Breogán. Manel Bos con Juanfra Garrido de este sobre Bos, intento triple de Bos, non entrou, recuperou Wallace. Adiantouse Manel Bos, acción de Ricardo Aldrey. Aguanta que se incorporen os seus compañeiros. Manel Sánchez finta. Fintou perfectamente Sánchez. Quedouse corto ese lanzamento. E a Bill Collins foiselle o balón das mans. Pepe Casal solicita o seu primeiro tempo morto no minuto 9.5.
cando o marcador sinala un 19-22, 3 puntos abaixo o conxunto santiagués. O encontro, como poden vostedes apreciar, é dun toma e daca constante, aínda que as tuvo case sempre por diante no marcador o conxunto lucense. Aí teñen as estadísticas do Feiraco, que leva anotados un total de 19 puntos, 22 Río Breogán, estadísticas dos dous equipos, tiros de 2 puntos, 8 de 18 levaba o conxunto santiagués. Rematou o tempo ahí corto solicitado por Pepe Casal. Sacará de banda o Breogán, xa o fixo Manel Sánchez sobre Garrido, este deixa sobre Manel Bosch. Me cortou, anticipouse Bobby Wallace, Agur recuperou este. Agora que no fai Miguel Juan el Largo sobre Ricardo Aldrey, non entrou ese contraataque de Ricardo Aldrey. Manel Sánchez de novo en ataque para Breogán. Busca a liña de fondo, non entrou ese balón de Manel. Rebote para Bill Collins e de novo o Feiraco en ataque. Ricardo Aldrey sereando o xogo do seu equipo sobre Bill Collins diante del Art Hussein. Bobby Wallace, Paco dos Aula, novamente Ricardo Aldrey. Miguel Juane defendido por Manel Sánchez. Pasos que sinala o colexiado auxiliar, señor Daviña. Ataca Breogán. Juan Fragarrido con Manel Sánchez. Este xoga con Jussi, meteu a man Ricardo Aldrey. Falta persoal a segunda do base de Santiago. Troco no conxunto santiagués. Aí o teñen vostedes, entra Mario Iglesias en sustitución de Miguel Juane. Un Miguel Juane que anotou 5 puntos, un lanzamento triple e un lanzamento de 2 puntos. Aí teñen vostedes as estadísticas do xogador que acaba de sentar no banquiño, Pepe Casal. Cando Jussi anotou unha nova canastra, de novo 5 puntos arriba o Breogán, 24-19. Cando levamos 11 minutos desta primeira parte. Bill Collins con Ricardo Aldrey. Érguese Ricardo Aldrey, non entrou ese lanzamento, non funciona o tiro de Feiraco. Agora o encargado de defender a Manel Sánchez e Mario Iglesias. Perfecto ese balón interior de Garrido sobre Bush, 6 puntos para Rudy Bush. E o marcador nun 26-19, 7 arriba o conxunto de Feiraco, que precisamente move por mediación de Paco dos Aula. Perdeuse aí o balón, meteu a man Rudy Goods e sacará de banda Feiraco. Protesta a decisión do colexiado o banquiño do Breogán. E aí teñen o colexiado principal, señor Freans, dirixíndose á mesa. O problema é que hai que... É o problema dos 30 segundos. Protestaba o delegado do Breogán. Decía que Correló non podía ir a 30 segundos. Parece que o problema está arranxado. Quedarán para Feiraco 25 segundos de posesión de balón. Aí teñen vostedes as estadísticas de ambos os dous conxuntos, tanto de Feiraco como de Breogán. Feiraco que conseguiu un 40% en lanzamentos de 2 puntos e un 100% en lanzamentos de triples, mentres que o Breogán conseguiu un 50% nos lanzamentos de tiros de 2 puntos. Nos rebotes,
Está dominando o conxunto santiagués, que leva 9 rebotes, 8 defensivos e un ofensivo por 5 do conxunto breoganista, que leva 4 defensivos e un ofensivo. Quizá a razón deste triunfo de Breogán teña a mellor selección de tiro que están tendo os seus xogadores. Arranxouse o problema do reloxo, quedan 10 segundos, perdeu ese pase Ricardo Aldrei, asegura o balón Manel Sánchez, xoga co seu base Manel Bosch, este con Garrido, busca acción individual, entrou Garrido, recuperou ese rebote ofensivo Jusei e pon o Breogán 9 puntos arriba, 28-19. Paco dos Aula, diante del Juanfra Garrido, ergue Seville Collins, mete muy bien a Mao. Art Hussein, nuevamente los mismos protagonistas, e falta personal de Juanfra Garrido. Segunda falta personal del jugador número 11 derecho, Ricardo. Ricardo Aldrey diante del Manel Bosch sobre o recén incorporado Mario Iglesias, defendido por Manel Sánchez, busca o primeiro lanzamento Mario Iglesias, el rebote fácil para Rudy Guts. Contraataque de Breogán, Manel Bosch parouse xa o conxunto lucense, Guts un balón interior, moi ben para Juanfra Garrido, vale a canasta de Garrido, personal de Paco dos Aula. Primeira falta personal de Paco dos Aula. O ataque de Feiraco non funciona, en defensa está a dar moitas facilidades cando Pepe Casal veise obrigado a pedilo o seu segundo tempo morto a falta de 7 minutos para o remate da primeira parte. Unha primeira metade que foi de claro dominio do conxunto lucense, tan só conseguiu Feiraco poñerse dúas veces por diante no marcador con un solo punto. Aí teñen os datos estadísticos de ambos os dous conxuntos, unos datos estadísticos que se vostedes se fixan sinalan unha clara diferencia no porcentaxe de lanzamentos, un 52% favorable ao conxunto breoganista por un 38% favorable ao conxunto de Feiraco. Aí ven a Pepe Casal dialogando cos seus xogadores. Cando se remata o minuto de tempo morto, deberán de reintegrarse. Aí teñen os puntos acadados por cada un dos xogadores, donde os dous conxuntos, o máximo anotador ata o momento, Manel Sánchez, con 12 puntos. Non entrou o lanzamento adicional de Garrido, recuperou Peiraco, Paco dos Aula sobre Ricardo Aldrey, e o colexiado, o señor Freáns, que sinala pasos do propio Paco dos Aula. Non vale esta acción de Garrido. Sacará, aí o teñen vostedes, Manel Bosch, fai no sobre que lle devolve Manel Sánchez, agora defendido por Mario Iglesias, balón sobre Jusei, diante del Bobby Wallace, érguese Jusei, non entrou ese balón, recuperou Juanfra Garrido, que saca perfectamente, falta, no, sinalo colexiado, 3 segundos dentro da zona de Rudy Bush. Hai troco no conxunto santiagués, no posto de base, entra José Ralete e retírase Ricardo Aldrey. José Ralete, un home que na anterior etapa do Breogán xogara defendendo os colores do conxunto lucense, xogando xa Bobby Wallace, pelexando con Rudy Guts, meteu moi ben aí a mão Rudy Guts, recupera, e agora quen recupera é Paco dos Aula pro conxunto de Feiraco. Cando hai falta persoal de Bus, segunda falta persoal de Bus, e sétima falta de equipo do Breogán. Disporá de lanzamentos de un máis un Feiraco, posto que dous tiros libres
a partir de agora disporá de lanzamentos de un máis un Feiraco, posto que Breogán xa pasou das faltas persoais. Pelexou perfectamente Bobby Wallace ese rebote ofensivo logo do erro no segundo lanzamento de José Ravelete e coloca o seu equipo a 8 puntos, 30-22. Juan Fragarrido sobre Manel Bosch, este con Jusei, balón sobre gol, meteu a man Paco dos Aula e cometeu a súa segunda falta persoal. Converteu o primeiro lanzamento Rudy Goods. Tamén o segundo, sitúase Goods con 8 puntos. 32-22 no marcador, 10 puntos de vantaxe para o Breogán. Pintou perfectamente Bill Collins nesta acción. Conseguiu anotar o a súa segunda canasta. 4 puntos Bill Collins. Juan Fragarrido sobre Manel Sánchez, aguantou perfectamente Manel, recuperou o propio Manel e falta persoal de Manel Sánchez. Atención que a terceira falta persoal do aleiro de Breogán. José Ralete sobre Bill Collins, cando se prepara un novo troco en Feiraco, salirá Julio Jiménez a cancha, supoñemos que en sustitución de Paco dos Aula, que é quen recibe sobre Bobby Wallace, novamente Paco dos Aula, que se ergue, non entrou o balón, e rebote claro para Rudy Goods. Non está atirado Paco dos Aula, leva tan só 2 puntos. Bus, que se ergue, non entrou ese balón, fácil para Jusse, despiste defensivo no Feiraco, que aproveita perfectamente Artur Jusse para colocar de novo o seu equipo 10 puntos arriba, 34-24. Mario Iglesias, non entrou o lanzamento de Mario, balón largo sobre Manel, que intenta unha triple, corto lanzamento, pero Rudy Booth, pindo desde atrás, conseguiu palmear e poñer o seu equipo na máxima diferencia. 12 puntos, 36-24. Non entrou ese lanzamento de Collins. A efectividade de Feiraco en ataque é moi baixa. E dai que Breogán domine perfectamente o partido no marcador de 12 puntos, 36-24. Manel Bosch intenta un lanzamento triple que non entra, rebotea Bobby Wallace. E José Ralete, que se arma o contragolpe do seu equipo, lanzamento de Paco dos Aula, que tampouco entra. Mario, libre de marcaxe, tampouco entrou, recuperou ese balón Bill Collins, balón agora Bobby Wallace, que consigue unha nova canasta para o seu equipo, que sitúa o marcador nun 36-26, manténdose esa diferencia de 10 puntos, sempre favorables a Breogán. Agora o público do Barco, que se inclina polos cores verdes do Feiraco, por aquelo de que vai por debaixo no marcador, e anima o conxunto santiagués, cando meteu un gran tapón Bill Collins. En ataque José Ralete sobre Bobby Wallace, lanzamento de Wallace, 14 puntos Bobby Wallace, e o Feiraco, que acorta as distancias, colócase a 8 puntos logo de ir por debaixo, fai uns instantes de 12. Puse con vos este, con Juanfra Garrido. Arturo José
forzou a falta persoal de Collins. A primeira falta persoal do pivote de Feiraco. Aí teñen a Paco dos Aulas retirándose, entrando na súa sustitución Julio Jiménez. Aí teñen a Paco dos Aulas, un home que anotou 5 puntos e recolleu un rebote defensivo e cometeu 2 faltas persoais. Bill Collins é quen se sinalou agora a primeira falta persoal, de aí que o conxunto lucense, o conxunto do Breogán, dispoña de lanzamentos de tiros libres por mediación de Art Hussey. Novo troco en Feiraco, salirá a cancha Julio Torres en sustitución de Bill Collins, que recibiu un golpe e o teñen doéndose da súa mandíbula. Recibiu un golpe nese contacto con Art Hussey. Non entrou o primeiro lanzamento de tiro libre de Hussey. Tampouco o segundo, recupera Bobby Wallace. Erro no Feiraco, deu un mal pase Wallace sobre Julio Jiménez e de novo Breogán en ataque. Juan Fragarrido xoga con Manel Bos, defensa en zona no Feiraco. Media volta de Hussey que non entrou. Julio Jiménez con José Ralete organiza o ataque de Feiraco. Balón sobre Mario Iglesias, media volta deste, non entrou tampouco, está atinado Mario Iglesias, sustituído a Miguel Juani, e os aleiros hoxe de Feiraco non atopan aro. Goods que se vai hacia canasta, deixou o balón atrás, José Ralete, rápida transición de Feiraco, non entrou o balón, rebote para Bobby Wallace, e sinálaselle falta persoal a Art Hussey. Falta persoal de Art Hussey, primeira falta persoal do xogador número 9 do Breogán. Dispara Wallace de 2 lanzamentos. Non entrou o primeiro. Un Bobby Wallace que é o máximo anotador do seu equipo con 14 puntos. O xogador máis efectivo de Feiraco, un 78% de acertos. Anotou Bobby Wallace o segundo tiro. E o marcador 36-29, a falta de un 22 para o remate dos primeiros 20 minutos. Manel Bos sobre Arturo Hussey, balón interior para Manel, defendido agora por Mario Iglesias. De novo Hussey, ergueuse Hussey, 12 puntos para o pivote de Breogán. José Ralete sinalando xogada, Manel Bos moi encima del, Julio Jiménez emparellado con Manel Sánchez, lanzamento de Jiménez, non entra. E Soso, o rebote a Art Hussey, rápido contraataque, deixou atrás, moi bonito Manel Bos para Juan Fragarrido, que consigue unha nova canasta que sitúa o marcador nun 40-29, 11 puntos a prol de Breogán. E rebote defensivo agora para Rudy Gus. Novamente Breogán moi rápido nas súas accións ofensivas, un triple de Manel que non entra, palmeou aí Rudy Gus e tampouco entrou o seu lanzamento. Intento triple de Mario sobre o límite do tempo. Restan 2 segundos para que remate esta primeira parte. Gaña Breogán 40-29, lanzamento de Manel. Final dos primeiros 20 minutos, un resultado de 40-29, 11 puntos favorables a Breogán.
Un Breogán que dominou durante todo o partido, salvo en dúas ocasións que se puxe por diante o Feiraco con un 9-8 e posteriormente no minuto 7.5 con un 17-16. Foi as únicas ocasións na que os conxuntos santiagués dominou no marcador. Así pois, con a vantaxe do Breogán de 11 puntos, 29-42, chegase o remate destes primeiros 20 minutos. Aí teñen as estadísticas dos dous conxuntos. Un Feiraco que conseguiu un 35% de acertos nos lanzamentos de 2 puntos por un 52 do Breogán. Un lanzamento, un 100% nos lanzamentos de 3 de Feiraco. E nos tiros libres, un 33% de acerto por parte do conxunto santiagués polo 67% do Breogán. Pola contra, domiña no rebote o conxunto santiagués con 13 rebotes por 12 o Breogán. Bueno, señores, ata que dé comenzo a segunda metade, cortamos aquí a conexión ata un minuto antes de que comece esta segunda metade do terceiro partido do playoff final da Copa Galicia de baloncesto. Atópase con o no descanso deste partido o alcalde do Concello do Barco de Valdeorras, don Antonio Herbella, e imos a preguntar a inauguración deste polideportivo que significa este pabellón para a comarca e para o pueblo do Barco de Valdeorras. Home, eu penso que é unha data importante a inauguración do polideportivo, porque se o Barco ten xa deportivamente unha tradición longa, faltáballe dunha infraestructura necesaria como cas condicións deste polideportivo, e esperemos que con elo se millore na calidad e seguiremos potenciando todas as entidades deportivas que poden ter acollida dentro deste pabellón. Este pabellón é idea do Concello do Barco. Lembremos que o Barco é un pueblo con tradición dentro do baloncesto, de potenciar un equipo de cara a ir a conseguir metas superiores, a xogar en categorías superiores. Eso é certo, non solamente o baloncesto, sino tamén o equipo de balonmano, que tamén milita en categoría provincial, pero con posibilidades de ascenso. Tamén o voleibol, porque para eso temos aquí, no Barco, ubicada a Federación Orensana de Voleibol. Damos as gracias ao señor alcalde do Barco e conoso o presidente da Federación Galega de Baloncesto, don Francisco García. Preguntarlle como foi o de traer esta final da Copa de Galicia, o último partido, o Barco de Valdeorras. Bueno, hubo varios motivos. Uno de ellos foi a inauguración. Outro motivo foi de que non se había celebrado en a provincia de Orense ni Orense ningún partido da primeira Copa Galicia, e penso que Orense e provincia se lo merecía, e as condiciones económicas tamén foron mellor que outros lugares, e entón foron os tres motivos fundamentales para haberlo traído aquí ao Barco. Hoxe se remata esta Copa Galicia e queríamos lle pedir ao presidente da Federación que nos fixera un balance desta Copa Galicia, que se xogou nunhas fechas non moi apropiadas. Era a primeira Copa Galicia, pero en fin, queríamos lle pedir a súa opinión sobre esta primeira Copa Galicia. Bueno, yo pienso que foi un gran éxito deportivo e de afluencia de gente en todos os pabellones. De los 13 pabellones que hemos visitado, o de 13 sedes, 8 o 9 fueron completos como hoy. Yo creo que la filosofía de la federación fue traer el baloncesto, de promocionar el baloncesto a todo Galicia. Yo creo que fue un éxito, pero que fue un éxito de todo el baloncesto, no solamente de la federación, sino de los ayuntamientos, de la dirección general y sobre todo de los clubes que han participado, que gracias a ellos hemos podido desarrollar esta labor. ¿Esta Copa de Galicia va a seguir y en qué fechas? Sí, sí, va a seguir gracias a la dirección general también, y entonces ya tendremos una reunión dentro de mes y medio con los clubes implicados en esta Copa Galicia, y pienso que en vez de hacerla todas las semanas como la hemos hecho, pues distribuirla quizá cada 15 días, pero luego la segunda Copa Galicia ya podemos decir que está en marcha. Damos las gracias al presidente por estas palabras. Cando vai dentro de uns minutos, vai a dar comenzo a segunda parte.
Galicia. En sala dos la segunda metade, punto número 12 para Rudy Gusio, marcador que se foi a un 42-29 favorable a Breogán. Xoga Feiraco con Miguel Juane, que volveu a pista nesta segunda parte por Mario Iglesias. José Ralete con Bobby Wallace, home máis acertado do Feiraco. Lanzamento deste, reboteou Rudy Bus. Nesta segunda parte segue a baixa porcentaxe no lanzamento do Feiraco. Manel Bos con Juan Fragarrida. Manel Sánchez con Arturo Juse, y este sobre vos mueve perfectamente. Breogán remontó a línea de fondo perfectamente. Garrido dejó para Bus, en nueva canastra para Breogán. A piques de robar ese balón Juan Fragarrido, balón para Feiraco. O colexado auxiliar, señor Daviña, que manda repetir o saque, faino Miguel Juane. Sobre José Ralete, que se va y hacia adentro, saca atrás para Bobby Wallace, que convierte una nueva canasta de hasta 7 puntos. O xogador número 6 de Feiraco, Bobby Wallace. Manel Bos con Jusei. Veixa sobre o propio Bos, intento triple de Manel Bos, non entrou. Reboteou Bobby Wallace rápido con José Ralete. Baixe José Ralete sobre Julio Jiménez, lanzamento deste, tampouco entrou, tocou. Indico colexado Manel Bos e balón para Feiraco. De novo Lete, defendido por Manel Bos, Bobby Wallace. Con Lete, Miguel Juane, cara adentro. Corto lanzamento de Miguel Juane, aproveitase Breogán para xogar en ataque. Arturo Jussi con Manel Bosch, Manel Sánchez con Rudy Bubs. Media volta deste, esforzou perfectamente a falta persoal de Wallace. A terceira falta persoal de Bobby Wallace. Sacou o Breogán, intento triple de Garrido, non entrou. Pelexa Julio Torres por ese balón. Miguel Juane con Lete, lanzamento deste, recupera o propio Lete, que intenta o lanzamento. Novo erro de Lete, e rebote como sempre para Arturo Jusei. Manel Sánchez diante del Julio Jiménez. Balón para otro Manel do Breogán, Manel Bos. Muy solto ahora Manel en ataque. Balón para Rudy Gus, interior a Juan Fragarrido. Cortó ahí perfectamente Juane, que se va solo e machaca Miguel Juane. Una nueva canasta para Feiraco, 44-33. Manténganse esos 11 puntos de diferencia a prol de Leche Río Breogán. Cuando Rudy Bus xoga con Manel Bos, corto lanzamento, balón favorable para Feiraco. Está o banquiño do Breogán, Miguel Juane. Erro no pase, non se entendeu con Julio Torres. Novamente balón para Breogán. Non está moi acertado o conxunto cadestra Pepe Casal en accións ofensivas. Eso paga o no marcador, 33 puntos leva anotados cando se levan disputados case que 4 minutos desta segunda metade. Cando xa move Breogán, balón aí interior a Arjuse, que provoca unha falta persoal de Julio Torres. Primeira falta persoal do xogador número 5 de Feiraco, Julio Torres. Dous tiros libres para Art Jusei.
non entrou o primeiro tiro libre de Huxin. Seguen os 11 puntos de diferencia favorables a Breogán. Anotou o segundo, 13 puntos leva Husey. Cando xoga Julio Torres con Miguel Juanes para Feiraco. Balón interior para o propio Torres, non entrou ese balón do pivote de Feiraco. Manel Bosch con Manel Sánchez, intento triple este, canasta triple de Manel Sánchez. Os primeiros tres puntos de Manel, os primeiros puntos desta segunda parte. Dos triples se levan a cada dos no partido, un Miguel Juan e outro Manel Sánchez. Ahora, cando intenta un novo triple agora Julio Jiménez, parece ser que agora entra inspiración nos lanzamentos de tres puntos. Dicíamos que Manel se quedará clavado nos 12 puntos. E agora con este triple vaise a 15, o máximo anotador do partido, Bobby Wallace de Feiraco con 17 puntos. Juan Fragarrido con Manel Bosch, este con Rudy Bums. Tenta taponar Julio Torres, balón para Husey. Erguese Husey e canastra do pivote de Breogán. 50-36, 14 puntos favorables a Breogán. Bobby Wallace que se ergue, non entrou, recupera Julio Torres e os primeiros dous puntos para Torres. 50-37, 50-38, perdón, a falta de 14-25 para o remate desta primeira Copa Galicia. Rápido contraataque de Feiraco. José Ralete que intenta un triple, non entra, o balón recupera Juan Fragarrido. Reboteando en defensa, garda a chegada de Manel Sánchez, este sobre Manel Bosch. Se está armada a defensa de Feiraco. Diante de Manel Julio. Manel Bosch agora o balón sobre Juan Fragarrido. Novamente Manel Bosch, Ar Husey. Balón interior a Rudy Goods, falta personal de Julio Torres, a segunda falta personal de ese hombre que ven ahí erguendo a mano. Sacó de banda o Breogán, Manel Sánchez busca o bloqueo de Husey. Juan Fragarrido, perfecto, ese balón para Husey, no entró. Ese lanzamiento fácil de Husey, balón perfecto de José Ralete. Esa asistencia sobre Julio Torres que cortó perfectamente a zona de Breogán. 50-40, sinala o marcador, 6 minutos y medio de partido, balón de Manel Bosch para Rudy Goods, non entrou, palmeos aí na zona e finalmente o balón imos ver para quen, para Julio Torres. Julio Torres rápido, agora en contraataque sobre José Ralete, este sobre Julio Torres, balón adentro e tapón perfecto de Rudy Goods. Precipitación agora no ataque de Feiraco. Aí teñen o seu banquiño os jogadores suplentes e o adestrador Pepe Casal. Manel Sánchez que intenta un lanzamento triple, non entrou, reboteou Guala rápido sobre Miguel Juárez, parase na liña de 6-25, balón que non tocou siquera o aro. E seguen, como decíamos, as precipitacións dun Feiraco que perde de 10 puntos, 50-40, a falta de 12 minutos para o final do encontro. Prepárase un troco no conxunto santiagués. Bill Collins que encendo cando houve un lanzamento triple de Manel Sánchez, 18 puntos, se coloca como máximo anotador do partido e con dúas triples tamén é o home que máis sacou. Cando intenta Julio Jiménez un lanzamento de tres que non entrou. Contraataque agora de Breogán, Manel Sánchez sobre Manel Bosch, este sobre Goods, balón aí para Ar Husey, non entrou o balón,
e recuperou José Ralete. Tapón de Arjusei sobre Bobby Wallace, pero que o colexiado auxiliar, señor Daviña, sinala falta persoal de Arjusei. Segunda falta persoal de Arjusei. Disparada de lanzamentos, Bobby Wallace, cando se prepara un novo cambio no Feiraco, aí teñen vostedes a Bill Collins frotando as súas mans. O frío é intenso no pabellón. Anotou Wallace o primeiro tiro libre, 18 puntos leva Wallace, o igual que Manel Sánchez. Segundo lanzamento para Wallace e segundo punto para o pivote de Feiraco. Marcador 53-42, segue a vantaxa cómoda de Breogán entre os 11 e 13 puntos. Recuperou agora ese balón Feiraco, lete rápido sobre Miguel Juane e falta persoal de Bos. Segunda falta persoal de Manel Bos. Lanzamentos para Miguel Juane, un home que leva acadados a todo momento 7 puntos. Aí o teñen vostedes, que as súas estadísticas errou. O primeiro lanzamento, Miguel Juane. Convirte o seu segundo lanzamento, 53-43. Mantéñense os 10 puntos de diferencia e retírase o Juane, o que acaba de convertir o tiro libre. Entra na súa sustitución Bill Collins. Busca Pepe Casal potencial o rebote. Agora vai a xogar con tres homens altos, con Bill Collins, con Bobby Wallace e con Julio Torres. Cando Manel Bos intenta unha triple, non entrou. Rebote para Bill Collins, este con Lete. Vai se Lete, balón para Julio Torres. É fácil, Julio Torres conseguiu dous novos puntos. Perfecta transición do conxunto santiagués, que parece ser que a zona lle está dando resultados. 53-45, 8 puntos de diferencia. Recupera un novo balón Bill Collins e atención, atención, porque Feiraco se achega no marcador. Pepe Casal, aí teñen a Ángel Serrano, adestrador de Breogán. Pepe Casal vai facer un novo troco, esta vez na dirección do seu equipo. Vai a sentar a José Ralete e sacará a Ricardo Aldrey. Cando recupera ese balón Rudy Goods. Non entrou o lanzamento de Bill Collins. Manel Sánchez xa en ataque con Bos, este con Garrido, de novo Bos. Manel, balón interior sobre Arthur Hussey, tocou Hussey, o balón favorable a Feiraco. Lete saca rápidamente sobre Bobby Wallace, este que se para, érguese e anota. 21 puntos Bobby Wallace e o Feiraco, que se coloca a 6 puntos. 53-47, a falta de 9-31 para o remate do encontro. Manel Bos sobre Rudy Goods, lanzamento deste en reverso que non entra. El balón que recupera Julio Torres. De aproveitar esta acción ofensiva, Feiraco podría poñerse a 4 puntos ou 3 no marcador. E atención, que invalidada esa canastra de Bobby Wallace por violación de zoa do conxunto santiagués. Leo, aí Leo, entra a mesa e os árbitros. Detívose o xogo, invalidouse esa acción en ataque de Breogán. Terá que sacar o conxunto lucense por medio, aí o teñen, de Juan Fragarrido, xogándose con Manel Bos, este con Manel Sánchez. Cortou Bill Collins ese balón largo sobre Lete, xogada deste, canasta de José Ralete. E falta persoal do número 5 de Bos. Terceira falta
persoal de Manel Bos. Como poderían escoitar vostedes pola megafonía do pabellón, Ángel Serrano, o adestrador de Breogán, solicitou o primeiro tempo morto cando o marcador sinala un 53-49 favorable. O conxunto lucense, aí teñen estadísticas do partido. Un partido que está recobrando unha emoción no marcador logo de que se fose de 11-13 puntos o conxunto lucense. O conxunto santiagués remontou ata 4 puntos que domina ahora o Breogán no marcador, pero que se poden convertir en 3 si José Ralete convirte o tiro libre a que ten opción logo da falta persoal que foi o xeto por parte de Manel Bos. Rematou o tempo morto solicitado por Ángel Serrano e teñen o banquiño do Feiraco. Fíxense nos xogadores o frío que fai no pabellón. Como decíamos, isto corta bastante o ritmo do xogo e dai ese tanteo tan baixo que sinala o electrónico 53-49 cando faltan 9 minutos para o final do encontro. Aproveitou perfectamente Lete o tiro adicional logo da persoal de Manel Bos e coloca o seu equipo a 3 puntos, 53-50. Manel Sánchez sobre Juan Fragarrido, un Breogán que non fixo ningún troco en todo o partido. Intento triple de Manel que non entrou e atención, falta persoal. Falta persoal que sinala o colexiado auxiliar, o señor da Viña. Falta persoal en ataque de Rudy Woods. A terceira falta persoal de Rudy Woods. Lembremos que vos ten 3, o igual que Manel Sánchez tamén con 3. Ataca Feiraco por medio de Bobby Wallace, balón interior sobre Bill Collins, pelexou Bill Collins, anotou Bill Collins e atención, creemos que a cuarta falta persoal, efectivamente, a cuarta falta persoal de Rudy Bus. Atención, atención, señores, faltan 8 minutos e medio para o remate do partido. Acaba de cometer a súa cuarta falta personal Rudy Goods e Bill Collins a piques de empatar o encontro 53-52. Rebote defensivo para Arjusen. Breogán que xoga en ataque con Manel Sánchez. Rudy Bus que se ergue, conseguiu anotar Rudy Bus, 16 puntos leva o pivote de Breogán, os 2 primeiros puntos nesta segunda metade. Cando xoga Bill Collins con Julio Jiménez, este sobre Bobby Wallace que se ergue, canastra de Bobby Wallace, 23 puntos para Wallace. 55-54, un punto arriba Breogán, cando o conxunto lucense xa move o balón por mediación de Manel Sánchez sobre Manel Bos. Balón interior a Rudy Guns que en un perfecto reverso consigue de gancho unha nova canasta. O partido está entrando nunha fase definitiva. 3 puntos de diferencia separan os dous equipos, 57-54. E o Feiraco, logo de ir perdendo sempre, conseguiu achegarse ao conxunto lucense. Julio Jiménez sobre Julio Torres, gancho deste, non entrou. Ese balón reboteou perfectamente Rudy Bus. E xoga xa con Manel Bos. Tranquilidade agora na acción ofensiva de Breogán. Manel Sánchez sobre Arjuse. Manel Bos. Lanzamento exterior de Juan Fragarrido. Moi mal. Recupera o balón José Ralete, que está facendo un gran partido. Este sobre Julio Torres, que convirte unha nova canasta. E falta persoal de Juan Fragarrido. Qué gran segunda parte está realizando José Ralete, que está lanzando o seu equipo a caza do conxunto lucense. 57-56, un punto arriba Breogán e opción de empatar o encontro Julio Torres.
empatou o partido Julio Torres a falta de 6:37 para o remate. A emoción sube de tono no pabellón do Barco, a unha afición dividida por ambos equipos. Isto está a dar unha gran, como decíamos, emoción a esta final. Non entrou ese balón de Breogán. Recupera Bob Igualas con José Ralete. Intento de José Ralete, non entrou ese balón. Recuperou Rudy Bus. E de novo xogando Breogán en ataque. Vibra o pabellón municipal do Barco co espectáculo de básquet que hoxe están a presenciar. Cando xa Breogán move por mediación de Manel Bos, balón interior a Art Hussey e falta personal de José Ralete. Primeira falta personal do base do conxunto santiagués. Troco no conxunto lucenso. Lucenso, primeiro troco do partido, séntase Juan Fernando, entra na súa sustitución Nino Morales co número 6. Hussey o lanzamento dos tiros libres. Anotou o primeiro, 16 puntos leva Arturo Hussey. Aí teñen as súas estadísticas, un 58% de acertos en tiros de 2 puntos e un 25 en tiros libres. Dispuesto ya a efectuar lo segundo lanzamiento Art Hussey. Lanzamiento que también convierte 17 puntos. Ahora marcador 59-57. Dos arriba Leche Río Breogán. A falta de 5 minutos y medio. Pro que remate o partido. No entró a triple de Julio Jiménez, pero muy bien, Bill Collins consiguió ese rebote y consiguió empatar de nuevo o encontro a 59 puntos. Nino Morales, la primera acción de ataque. Manel Sánchez con Manel Bos. Morales. Manel Sánchez, que se decide a lanzar. No entró ese balón, recupera Julio Torres, robó Rudy Bus, non estuvo atinado o pivote de Feiraco. Artur Hussey sobre Nino Morales, que intenta o lanzamento triple. Canastra triple de Morales. Os primeiros 3 puntos de Nino Morales que poñen de novo por diante o seu equipo no marcador. Lete con Bill Collins. Julio Jiménez que intenta o lanzamento triple, tampouco entrou este lanzamento. No, segue lanzando mal agora o Feiraco, sigue precipitando, busca lanzamentos de 3 e de aí cobreo Gan se volverá a ir no electrónico. Prepárase xa o troco de base no Feiraco, saltará a cancha Ricardo Aldrey, cando move Breogán, Art Hussey, reverso perfecto de Hussey, que consigue unha nova canasta. 19 puntos Hussey, baixe Breogán, 64-59, 5 puntos arriba o conxunto lucense. Bob Igualas, con Lete, Julio Torres. Defensa en zona de Breogán, roubou Rudy Bus, defendeu perfectamente esa acción Rudy Bus, e de novo oportunidade para Breogán. Aí teñen vostedes a Ricardo Aldrey, que entrará no Feiraco. Morales interior con Hussey, media volta deste, aguantou perfectamente Artur Hussey, e o Breogán que se pon 66-59 cando restan 3 minutos 31 segundos para o remate do encontro. Ven aí as estadísticas dos dous conxuntos. 59-66 sinala o marcador, 7 puntos de diferencia. Logo desa remontada que fixera Feiraco, foise o Breogán novamente no marcador. De aí ese tempo morto que solicitou Pepe Casal para tratar de recompoñer
de dar orden aos seus xogadores, sobre todo na selección de tiro, na que están errando bastante nestes últimos minutos. Aí teñen os anotadores, dan polos dous conxuntos, máximo anotador do partido, Bobby Wallace, con 23 puntos, seguido de Arthur Sey con 21, e Manel Sánchez con 18. Un Manel Sánchez que nesta segunda metade tan só conseguiu 2 triples, 6 puntos. Rematou o tempo morto, entrou Ricardo Aldrei no feiraco e sentouse Julio Jiménez. Xogará agora con dous bases o feiraco, con Ricardo Aldrei e con José Ralete. E o propio Lete quen xoga con Aldrei, Bill Collins sobre Ricardo Aldrei, Bobby Wallace, de novo Lete, 7 segundos de posesión, de restan a Feiraco, a Piquer de perder, meteu a man Nino Morales, e falta persoal a primeira do Aleiro de Breogán. Os colexiados sinalan banda, aí teñen a cartulina, primeira persoal de Nino Morales, Ricardo Aldrei sobre José Ralete, dous bases agora no conxunto de Feiraco, novamente José Ralete, estáse pelexando moito debaixo dos taboleiros, balón vai para Bobby Wallace, roubou Nino Morales, e balón moi importante, posto que faltan 2 minutos e medio para que remate o partido e a diferencia manténse nos 7 puntos. Cando xoga Breogán por medio de Morales, novamente Manel Bosch, Morales, e falta José Ralete sobre Aldrei, novamente Lete que intenta un lanzamento triple que se convirte. E falta persoal de Manel Sánchez, a cuarta falta persoal. E atención que o partido se sitúa no marcador novamente 66-62. 4 puntos de diferencia, os colexiados que din que no, que a persoal foi posterior, polo que non haberá tiro adicional. Así pois, debido a esa decisión dos colexiados, xa sacou Breogán, Manel Sánchez, lembramos, con 4 persoais, Rudy Goods con 4 persoais, que quen recibe agora o balón, lanza, non entra, e rebotea perfectamente Julio Torres. De novo, Feiraco, en ataque, balón sobre Bobby Wallace, aguanta Bobby Wallace, erguese Wallace, e falta persoal de Goods. A quinta falta persoal de Rudy Goods. O primeiro home eliminado no partido. Quinta falta personal. Aí teñen a Rudy Bus protestando. Acción dos colexiados, vaise moi enfadado o banquiño. Entra na súa sustitución Juanfra Garrido. Aí teñen a Rudy Bus moi aplaudido polo público. Un Rudy Booth que conseguiu un total de 18 puntos. Un home que axudou moito o seu equipo en todo o partido. Aí o teñen vostedes con 11 rebotes. Cando dous tiros libres para Bobby Wallace. Convirte Wallace o primeiro lanzamento. 24 puntos leva Bobby Wallace. Aí teñen a estadística 23 máis o tiro libre de agora. Pódense convertir en 25. Convírtese en 25 os puntos na conta particular de Bobby Wallace. 25 puntos, atención, de 64 que leva o seu equipo. Xoga Breogán, erro defensivo agora no Feiraco, e falta persoal de Ricardo Aldrei. Quedouse totalmente só Arthur Hussey, e Ricardo Aldrei meteu a man. A falta persoal non foi de Ricardo Aldrei, os colexiados sinalaron
o número 6 a Bobby Wallace, que comete así a súa cuarta falta persoal. Houve troco no Feiraco, sentouse Julio Torres, entrou Paco dos Aula. Anotou Jusei o seu punto número 22, o 67 para Breogán. Non entrou o segundo, resta 1 minuto 40 segundos. E o marcador 67-64 cando xoga o conxunto de Santiago en ataque. Balón sobre Paco dos Aula, que acaba de entrar en pista. Lanzamento deste, protesta o banquiño do Feiraco, por entender falta personal de Juan Fragarrido. O solexado non sinalaron nada. E quen xoga agora é Manel Bosch. Atención, que pode ser unha xogada moi importante. Minuto 20 segundos cando Arjosei consigue unha nova canasta. Marcador 69-64, 5 puntos de diferencia entre os dous equipos. Balón interior a Bobby Wallace, meteu a man Arjosei, os colexados que non sinalan nada. E o balón xa para Manel Sánchez. Non sinalaron nada os colexados na estación. As protestas do Feiraco son de todo o banquiño cando restan 38 segundos. Intenta un triple Manel Sánchez, que non entra. Rápido José Ralete en ataque, parase na liña de 6-25. Non entrou esa triple. Pelexou Paco dos Aula, anotou Paco dos Aula. E falta persoal, imos ver, do número 6 de Nino Morales. E atención, porque hai tempo morto solicitado por Pepe Casal. Tempo morto e teñen o marcador a falta de 30 segundos. 30 segundos por remate do partido. Marcador 69-66. 3 puntos de diferencia entre os dous equipos, que poderían ser 2 puntos no caso de que Paco dos Aula consiga anotar o tiro adicional. Aí teñen vostedes os puntos acadados polos dous conxuntos, as estadísticas dos dous equipos que hoxe están disputando o terceiro partido do play-off final da Copa de Galicia de baloncesto, unha Copa de Galicia que se disputa este ano na súa primeira edición. Rematou o tempo morto solicitado por Pepe Casal. Terá Paco dos Aula a oportunidade de un tiro libre logo da falta persoal de Nino Morales. Lanza dos Aula, balón dentro, 69-67. Aí teñen os segundos que quedan, 35 segundos para o remate. Morales presionado por Aldrey e falta persoal de Ricardo Aldrey. A terceira falta persoal de Ricardo Aldrey. Saca de banda o Breogán. Manel Bosch presionado por José Ralete. E falta persoal de Lete. A segunda falta persoal de José Ralete. Escolle banda novamente Breogán para sacar. Está xa Manel Sánchez, cambiará de posición. Ángel Serrano de pé sinalando o marcador aos seus xogadores. Aí teñen a Nino Morales defendido por Ricardo Aldrey. Manel Bosch. Manel Bosch que se vai da marcaxe de Aldrey. E cae a falta persoal, a segunda a Bill Collins. Segunda falta personal del jugador número 10 del Feiraco, Bill Collins. 19 segundos para o remate do encontro. De novo sacará Manel Sánchez na banda. A mesma xogada se repite por terceira vez. Nino Morales, de novo falta persoal de Aldrey. A cuarta falta persoal de Ricardo Aldrey. 16 segundos quedan de partido. Juan Fragarrido, falta persoal. O colexiado sinalou falta persoal. Agora sinala intencionada a Bill Collins. O señor Camiño sinalou a falta persoal.
quedouse quieto. Unhos segundos máis tarde indicou falta persoal a Bill Collins. A terceira falta persoal de Collins. Unha decisión do colexiado auxiliar, señor Daviña, que pode ser crucial para o desenlace deste partido. Dous lanzamentos para Juanfra Garrido, non convirte o primeiro. Opción dun segundo lanzamento. Posteriormente, posesión de balón para Breogán. Si entrou o segundo lanzamento de Garrido, 5 puntos, 70-67, 3 arriba Breogán. Restan 14 segundos para que remate o partido. Cando Manel Bos xa se atopa en cancha de Feiraco. José con Nino Morales, 5 segundos, Manel Bos. Sobre Nino Morales, lanzamento triple de esto, non entrou o balón. Final do encontro con resultado de 70-67, victoria do Breogán. Un partido que na súa maior parte estuvo dominado polo conxunto breoganista, que estuvo por diante no marcador durante case que todo o partido, pero no minuto 9 e medio desta segunda metade remontou Feiraco, empatando o encontro a 57 no minuto 13 desta segunda metade. A partir de aquí parecía que o partido se lle podía complicar ao Breogán, sobre todo a raíz da quinta falta persoal cometida por Rudy Goods no minuto 18, cun marcador de 62-66 favorable ao Breogán. Pero os xogadores lucenses souberon aguantar ben o balón e conseguiron alzarse ca victoria nesta final, nesta primeira final da Copa Galicia de baloncesto. Un Feiraco que conseguiu un porcentaxe de 41% nos lanzamentos de 2 puntos por un 50% do Breogán. E un Feiraco que dominou no rebote, conseguindo 25 rebotes por 22 do conxunto lucense. 18 faltas cometeu Feiraco, por 19 o conxunto lucense. Xa de seguido vai se proceder a entrega de trofeos desta final da primeira Copa Galicia de baloncesto, que se disputou, lembramoslle unha vez máis, no Serando Martes, no pabillón de deportes do Barco. Aí teñen vostedes medallas conmemorativas desta final. Entregaránselle trofeos a xogadores dos dous conxuntos, tanto do conxunto campeón de Leche Río Breogán como do conxunto santiagués do Feiraco. Un partido, creemos que moi emocionante, cun tanteo moi baixo, pero eso hai que achacalo o gran frío que fai neste pabillón municipal de deportes do Barco, o que non posibilitou que os xogadores podesen desenrolar todo o baloncesto que levan dentro. La ceremonia protocolaria de entrega de premios. Por favor, formen los equipos en el centro de la cancha. Na espera de que formen os equipos no centro da cancha, empezan xa a aparecer os xogadores de Breogán, ahora fan tamén os xogadores de Feiraco. Moitos cativos que invadiron a cancha na pescuda, na percura de autógrafos dos xogadores de ambos dous equipos. E todo preparado xa para que se faga esta entrega de trofeos. Formen en el centro de la cancha para proceder a la ceremonia de entrega de trofeos. Aí teñen, señores, os anotadores dos dous conxuntos neste partido. Máximo anotador do mesmo, Bobby Wallace, xogador de Feiraco, con 25 puntos, seguido do pivo norteamericano de Breogán, Art Jose, con 22 puntos, e de Manel Sánchez, que meteu 18 puntos, un home que estuvo moi apagado nesta segunda metade. Conseguiu anotar tan só dous lanzamentos de 3 puntos, 6 puntos en total na segunda metade, por os 12 que acabara nos primeiros 20 minutos de xogo.
equipos, ¿eh? Una vez que los equipos hayan ocupado en el centro de la cancha, las autoridades procederán a hacer que se entrega de las recompensas que se han merecido en este espectáculo que han ofrecido hoy en la inauguración del pabellón municipal de los deportes de Obarco. Poden ver sobrepresionada nas súas pantallas as estadísticas dos dous conxuntos, lanzamentos de dous puntos de Feiraco, 41%, polo 50% de Breogán, que conseguiu anotar 24 dos 48 puntos. Aí teñen rebotes, 25 puntos, 25 rebotes para Feiraco, por 22 para Breogán, un dominio no rebote que non lle valeu para acabar a victoria no partido. Vidal. O presidente do Parlamento Galego, don Tomás Pérez Vidal, entregará agora o capitán do conxunto lucense, o base Tito Díaz, o lucense Tito Díaz, a Copa Acreditativa de Campeón da primeira Copa Galicia de Baloncesto. A continuación, el Feiraco Obradoiro de Santiago de Compostela, subcampeón de la Copa Galicia de Baloncesto, recibe José Ramón Lete, capitán de Feiraco, que hoy se fixo un gran partido, recibe de don Gonzalo Varela, director general de Deportes da Xunta, a Copa Acreditativa de subcampeón da Copa Galicia de Baloncesto. La Federación Gallega de Baloncesto hace entrega a la Dirección General de Deportes de la Xunta de Galicia de una placa de agradecimiento por este acontecimiento deportivo. Ahí tenemos ustedes al presidente de la Federación Gallega de Baloncesto entregando al director general de Deportes de la Xunta una placa en agradecimiento por el esfuerzo realizado por el ente autonómico en la organización de esta Copa Galicia de Baloncesto. Nas entregas de trofeos, agora o presidente da Federación Española de Baloncesto entregalle unha placa. Aí teñen a Pérez Sur, presidente da Federación, entregando tamén unha placa ao director xeral de Deportes da Xunta. Ben, señores, pola nosa parte nada máis. Poñemos fin a esta transmisión da final da Copa Galicia de baloncesto, unha final que rematou con victoria do conxunto lucense de Leche Río Breogán sobre Feiraco por 70 puntos a 67, 3 puntos de diferencia que acreditan o conxunto lucense como campeón da primeira Copa de Galicia de baloncesto. O espectáculo que todos hemos presenciado en la noche de hoy hace entrega a los capitanes de ambos equipos de obsequios con ocasión de este encuentro. Thank you.